En cada momento, nun minuto, nun segundiños, pode ocorrer calquera cousa na vida de calquera de nós. Son os mesmos minutiños que se utilizan nas curtametraxes, un xénero do que sabe moitísimo Fran Rodríguez, cineasta galego, que está aquí connosco, porque acaba de ser premiado por unha destas curtas, Ladrones de tempo. Como se pode abarcar e dicir canta vida cabe nunha curtametraxe? Pois nunha curtametraxe poderían caber todas as vidas do mundo, non? Si temos en conta que nunha fotografía podes contar tamén como unha historia, non? Que reflexe pois unha vida inteira de varias xeracións E épocas. Pois neste caso tamén, non? Por exemplo, a nosa curtametraxe aborda o día a día dun empresario que está obsesionado polo tempo e hasta que alguén decide roubarlo, ¿no? O seu ben máis preciado. A las 14:30 se dispone a comer. A las 16:00 vuelve a fichar. Decidimos tocar un tema profundo, pero ao mesmo tempo tamén tiñamos que facelo dun xeito desenfadado, ¿no? Para que chegara ao espectador e transmitir a nosa idea pois o mellor posible. Seguro que todos sentimos esos nervios, esa obsesión. É unha obsesión do xénero humano a que temos polo tempo? Sin duda, sin duda. O que pasa é que non nos damos conta tamén, non? O tempo, unha das condicións que ten é que viaxa nunha súa dirección, nunca volve, pero paradóxicamente ti eres dono do teu tempo tamén e de ti depende aproveitalo. ¿Saben qué significa robar el tiempo? No es una tarea nada sencilla. Se necesita movilizar a una gran cantidad de gente. Hai como un gesto que é o de parar o tempo, non? Hai un péndulo, entón pois o protagonista, digamos, pois decide detelo para disfrutalo. Non te das de conta das pequenas cousas que están pasando arredor túa, non? Que son as cousas máis sencillas, pero ao mesmo tempo son as que che fan sentir ben, non? Sentir que estás vivo. Gustanche os finais felices? Porque nesta curta hai un final onde parece que o bucle da obsesión cortase por unha emoción. Sí, a ver, non son moi fanático dos finais felices. O que pasa que nesta curta foi feito con un propósito comercial, non? A curta nace para un concurso de branded content, que é contido de marca, e entón tiña que estar o elemento positivo, non? Se preguntarán por qué alguien se toma todas estas molestias para robarle el tiempo a otra persona. Existen muchas respuestas. La mía es para regalarle a mi padre el tiempo que no hemos tenido. O xénero da curtametraxe está bastante maltratado, non? Mais porque a única ventana de exhibición que teñen son os festivales. Nin na tele teñen a súa ventana, nin nas salas teñen a súa ventana. Creo que máis alá do circuito festivaleiro non se pode. Ti para ver unha curta ou tes que acudir a un festival ou senón esperar hasta que estea colgada na internet. Un Nadal feliz. Un Nadal feliz. Pois unha familia facendo árbore. Unha fuxida. Cámara en man a toda velocidade. O primeiro ano de vida dunha criatura, dun bebé. Tiña unha peza onde retratei o primeiro ano de vida do meu primeiro fillo, Iago, en 60 segundos. Que quedarche cun momento en concreto del? Cando escoitei chorar. Unhas vacacións agora mesmo, deste verán. Unha praia das Rías Baixas. Falando da terra e de ti mesmo, cumpliches os teus soños, os que tiñas de rapaz, de neno? Todavía non. Creo que ainda hai que seguir soñando, que eso danos vida. Sin os soños morres.